A denuncia que hoxe estamos a facer aquí é un exemplo máis de as denuncias que levamos presentado ben pola vía administrativa, ben pola vía xudicial, a xente apoiada polo Sindicato Labreo Galego, e que o que queremos é ni máis ni menos poñer en coñecemento de toda a opinión pública o que está sucedendo impunemente en Galicia, con leis que protexen, que, por exemplo, que hoxe temos aquí, que é, bueno, pois vendo claramente un cultivo de millo que está nunha terra que ademais foi arrendada ao propio Bantegal, é dicir, ao Banco de Terras de Galicia, para un cultivo agrícola, que impunemente se ten ao lado unha finca que non garda nin con mínimo as distancias de plantación a esta terra e que, polo tanto, se está vendo o efecto do que iso supón para os propios cultivos agrícolas, non? Pois neste caso, pois, xa se ve claramente, ademais, como as dúas primeiras filas de eucalipto están moito máis medradas, están moito máis porque están precisamente chupando parte do abono do propio cultivo, como isto, cando en 2-3 anos máis a sombra que todo iso vai proxectar sobre o propio cultivo, e, na maioría dos casos, que é para nós o esencial, como se está facendo que as terras agrarias, as terras de labor, as terras para a produción de alimentos do noso país vayan cada vez sendo menores, vayamos cada vez tendo máis dependencia na alimentación, para podermos producir alimentación para nós, para o povo galego, e que cada vez, polo tanto, vayamos tendo menos onde producir os alimentos, menos capacidade de viviremos deso, e como povo seremos máis dependentes, non? Entón, estes son os exemplos que non pararemos de denunciar públicamente, porque polas outras vías, pois parece que non. O que marcaría sería que eses eucaliptos terían que estar como mínimo da linde da finca agrícola a 6 metros, como mínimo, vale? E, polo tanto, bueno, xa o vedes, están en sitios hasta escasos 50 centímetros, non? Entón, bueno, pois o que eso provoca no propio cultivo en sí e o que eso provoca en xeral na idea de que aquí todo se pode facer, todo se pode seguir desordenando e, bueno, se sigue actuando impunemente para que isto seña así e, polo tanto, bueno, pois a administración sigue facendo oídos sordos, mesmo de global, si non é, ojalá fora só unha cuestión puntual, non? De aquí ou de outro sitio, non? Pero é un problema global que está sucedendo en todas as provincias, en todas as comarcas, e donde, ademais, nós, por constancia e porque temos feita xa a denuncia, bueno, pois, por exemplo, fai 2 meses, escasamente, denunciábamos que entre as provincias de Coruña e as provincias de Lugo, que nós teñamos feitas un pouco ese arroupar, non, a quen quixo facer a denuncia desde o Sindicato Labreo Galego, pois algo así como unhas 100 denuncias de fincas nas provincias de Coruña e Lugo. Se a iso lle sumamos Ourense e Pontevedra, que ojalá fora un problema puntual, pero a cuestión é que isto se está dando, bueno, xunto coa idea de que aquí o rural se está abandonando e, polo tanto, con isto se abandona cada día máis, non?